A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Contoume un peregrín que coñecín aquí nas portas do oráculo que nunha das súas aventuras, antes de vir pola sabedoría do tigre, estivera empeñado en atopar a ruta marítima para chegar a Avalon. Xa sabedes, Avalon, a illa sagrada dos celtas, quizáis tamén a Asgard dos nórdicos, a Atlántica dos gregos, en fin, a terra hiperbórea das saborosas mazás que dan a vida eterna, e onde polo visto tamén agarda o rei Artur ata o día en que queira volver conquistar Bretaña, este tipo de cousas. Pois ben, este mal pocado compañeiro aseguraba que era posible chegar ata a misteriosa Avalon, que a rota estaba marcada no petróglifo dun dos montes da Mariña Luguesa e que os carpinteiros da Ribeira, alá en Barreiros, saben dos segredos para construir unha nave pequena abondo para pasar inadvertida e tan resistente como para aturar os embates do Atlántico celoso. Así o fixo el, aseguroumo, e iso que non coñecía ninguén en Burela nin en Foz, cousa que sen dúbida axuda bastante a conseguir o asunto. O malo, disque, é que mesmo ao mando desta fantástica nao, Avalon exixe un prezo para entrar. Polo visto hai un veo protector a unha milla de distancia cando xa podes ver os palacios dourados, que se o atravesas esqueces todos os teus recordos, desde o teu nome ata o que almorzaches esa mañá. Non fica nada, e se podes pasear polos sendeiros máxicos de Avalon xa non recordas nin tan sequera porque querías ir a tala. Cando volves da illa, ao volver a pasar polo veo, no sentido contrario, recuperas recordos, mas non son os teus, senón os do seguinte viaxeiro que intentou chegar a Avalon. E así, todos os aventureiros que intentan visitar o rei Artur ou probar as mazás da xuventude eterna vanse sucedendo nos corpos un dos outros e volven ao mundo descolocados física e mentalmente. De feito, este peregrín, que coñecín aquí no oráculo, dicía recordar chamarse Edward, mas que habitaba no corpo dun tal Álvaro. Non sei que lle quería preguntar ao tigre, se sobre si mesmo ou sobre o dono do seu pelello. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para contar as máis máxicas aventuras teño conmigo hoxe as mellores compañeiras. Por unha banda, Silvia Rodríguez, reputada coñecedora das rotas que suben os montes e quen sabe se tamén dos camiños que cruzan as ondas. Que tal, Silvi? Hola, moi ben. Sorprendida, porque eu pensaba que ti hoxe non contabas historia e xa empezaches contando historia, así que como xa colleche ritmo xa sigues, non? Bueno, xa... O das editoriais empezas a me ir das mans e xa non sei o que conto, o que de que seguir de contar, as cousas que me contaron a xente dos oráculos, non sei. todo se me mestura na cabeza. Tamén está por aquí o Darío MJ, o máis atrevido de todos os peregríns, do que podo afirmar, sen temor a equivocarme, que sabe nadar. Que tal, Darío? Que tal? Boas noites. A verdade é que eu tamén estou agotado física e mentalmente, como dicías ti na historia, o ser un domingo, pero polo demais todo correcto. Pero non intentaches hoxe ir ata Avalon, non? Bueno. Onte a noite. Non, que onte acosteime ás 12 da noite, sexa para que vos pagades unha idea un pouco do apasionante que foi o meu filme. Cheo de misterios. E por último tamén está por aquí o Philip Webb, que anda recrutando galegos en secreto, quizáis porque teme que Artur volva a levantarse pronto e intente conquistar Francia ou algo medieval. Que tal, Phil? Pois eu estou triste porque a reina de Inglaterra ten COVID e cando se emita este programa, o mellor xa non hai unha reina de Inglaterra. Vai a gafe, tío. Ou xa non hai COVID. Un dos dous vai gañar a cuestión. E quen será o líder do PP? E onde estará Vladimir Putin? O mellor será o presidente de España, quen sabe? O presidente do PP. Como sempre, sei que todas estades desexando xa ofrecer as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para echar a orde. A pregunta de hoxe propúxoma precisamente un amigo que teño de Burela, que creo que non sabe montar barcos, mas non sei se me podo fiar de todo del. A pregunta que deixou foi: cal foi a última vez que montastes en barco ou nalgún medio de locomoción mariño?
Pero en barco, ou seja, ti dis en barco en xeral, non nunha embarcación, non? Ou seja, non conducindo, digo. No, O barco de Valdeorras conta como un barco. Se montas no barco, en barco, sí. No barco hai un barco para cruzar a Viloira. Se montas nese, sí. Pero no mar ou no río? A pregunta é medio de locomoción mariño. Algún tipo de aparato para transportarse por riba das augas. Está moi aberto, vale. Boa, sí, Sería cando fomos a ONS. Pode ser, sí. Ah, non. A cova, esa. Fomos unha cova. Ai, sí. Tes que montar en barco. É verdad. Foi hai como 3 semanas. Sí. Ou así. A que cova? Chámase a cova do Indio e a verdade é que a historia foi un pouco surrealista porque o sitio está en Cuba, pero nesa barca viaxábamos Philip e eu, como 6 rusos, co cal podería estar Darío por ali tamén, pero non, 6 rusos e unha guía que falaba polaco, non? Entón, eu non entendín nada. Di tú que en Cuba falan castelán, pero en esa barca en concreto na que me tocou subir, pois falaban polaco para rusos. Así que non vos podo explicar máis da Cova do Indio, porque non teño nin idea. Podería estar ali perfectamente. Sí. Darío estaba agarrado por abaixo a quilla do barco e hace somas así. E ti, Darío? A ver, eu en barco... Pois igual en 2019 cando estiven en Turquía, que para pasar da zona europea á zona asiática de Estambul collimos un ferry, pero Que guapo. pouco máis. Atravesaste o Bósforo en barco. Efectivamente. Qué Moi guapo. bonito, verdade. Logo, ao outro lado non era tan bonito, pero o resto moi ben. Se travesía moi ben. Pero en todo caso hai máis tempo, non? Sí, eso sen dúbida. O sea, nas últimas 3 semanas non estive en barco que eu subera. Que eu subese. Pois eu a última vez tamén hai un par de anos facendo a ruta do catamarán da Ribeira Sacra, acompañando a uns amigos. Que non mira que son da Ribeira e non a fixen tantas veces, ni moito menos. Eu non a fixen nunca. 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 É unha das cousas que teño pendentes. Ainda sendo unha cosa moi de turistas, eu penso que é recomendable, eh? Unha Sí. cousa divertida. Se coñece xa a Ribeira é como vela dende outra perspectiva e ainda así ten o seu interese, diría eu. A verdad. Pois temos un problema, porque empatades, entón temos que ir ao detalle. Quen foi a primeira, o sea, o primeiro dos dous que pisou o barco? Podo dicercho, eu fun o primeiro en subir o barco e fun o primeiro en baixar. O sea, conquistador, puramente. Sí, porque subimos o barco dende a dereita, que en terminoloxía marítima é estribor, Sí. pero Nin idea. baixamos polo lado de babor. Como os métodos estes de xestión de inventario, first in, first out, non? Unha cousa así. O Entón, FIFO. a que estuvo ao final de todo, a que estuvo aí máis recentemente nun barco fun eu, non? Porque me baixei máis tarde do barco. Sí, ainda que quedaba algún ruso detrás. Pero os rusos non están no oráculo, así que... Buah, menudo adiantamento no último segundo, reinterpretando a miña... Sí, moi ben, eh? Sí, non? Porque Sí, se sí. estaba máis tempo... Claro, literalmente a persoa que hai menos tempo estaba nun barco é Silvia por poucos segundos, pero Silvia. Pois moi ben, entón, nada, arrancamos con esta orde tan extremadamente detallada do día de hoxe e vamos comezar por Silvia. Silvia, de que nos vas a falar hoxe? Bueno, pois eu como xa fai moitos días, non? Ou moitas semanas que non vos traía nada de cousas de vellas, pensei en facer un cousas de vellas un pouco especial. Querendo ir a raíz do que eu quería que fose esta sección, non? Que é ir ás fontes do noso coñecemento, pero en xeral, non? Da cultura, de historias, de música, de medicina, de un montón de aspectos. E esas fontes, pois no meu caso, como xa sabedes, pois é a xente maior coa que me criei e os meus avós e as miñas avoas.
Entón, en estes momentos no que pois hai moito auxe da música tradicional, das pandeiretas, da recollida, penso que ao final todas esquecemos que en realidade temos unha fonte de coñecemento moi importante nas nosas casas ou nas nosas vilas ou incluso nas nosas cidades. E esas fontes, pois no meu caso, como vos dicía, é a miña avoa. E a miña avoa, moitas veces, cando lle dá por cantar, comeza a cantar o que ela lle chama o cantar do Gerinaldo. Ela chamalle Gerinaldo, aínda que si o buscades pois en algún libro ou en internet, creo que en realidade se chama Gerineldo, pero para min sempre vai a ser Gerinaldo. Así que hoxe, en Cousas de Vellas, imos vos falar do romance do Gerinaldo. Una mañana de junio se levantó Gerineldo a dar agua a sus caballos a las orillas del mar. Mientras los caballos beben, Gerineldo echa un cantar. Y la infanta que le oye pronto le empezó a llamar. Ben, antes de nada, non vos quero desilusionar. Si estades esperando unha historia, unha trama complicadísima digna das mellores series de Netflix, Sí. pois mal. Vamos mal, porque Tachando primeira decepción. a historia de Gerinaldo, si volas conta a miña avoa, empezaría a cantar agora e botaría, non sei, canto tempo, Philip, bota de memoria recitando. 20 minutos. 20 minutos fácilmente. 20 minutos. Sí, fácilmente. De feito, é como o seu exercicio para demostrar que a pesar de ter case 90 anos ten moi boa memoria, non? Entón, empezache a recitar e pode botar facilmente 20 minutos, porque ao final é o que vos digo, é un romance onde pois van contando moitos detalles da historia e a verdade é que é unha pena que non sexa eu capaz de memorizar eso para que poda pervivir. Creo que vou ter que gravar e intentar Pero facelo. Silvia, tú cando teñas 95 anos ou 85 anos, o que vas facer para demostrar a túa memoria é dicirlles aos teus netos os nomes dos primeiros 150 Pokémon. Pero tampouco sei. En rima sonante. É ritmo de Pokerrap, joder, por eso existe o Pokerrap. Sí. E alguén fará un podcast sobre como a súa avoa lle conta os Cousas de Pokémon. vellos, Pokémon. Mitos e lendas do século XX. A miña avoa sempre cantaba Pokémon, te conto. Un antigo cántico cheado dende o leste. Ou Shin-chan. Bueno, en fin. Volvamos a cousas máis bonitas como o Gerinaldo. Non sei, escoitarades algunha vez falar do Gerinaldo ou Gerineldo? Gerinaldo. A mí non sei por que me recordo o Gaiferos, pero entendo que son cousas distintas, claro. Eu sei que había un xogador de fútbol que se chamaba así, pero polo demais non. En serio? Pero de época recente? Non, a ver, acabo de inventar. Ah, joder, sempre me colades todo, eso non vale. Eu sí, porque aparece na novela Memoria para Xoana de Marica Campos, que traducimos uns capítulos na carreira. E que decía? Porque xa non me acordo. Cando está falando da súa infancia, di que lle cantan o romance de Gerineldo. Bueno, pois facéndovos así un resumo super breve desos 20 minutos da canción da miña avoa, Gerineldo é un servo real, non? Un paxe real, como os que van cos Reis Magos, para que nos fagamos unha idea. Vale. E este Gerineldo pois ten un afer coa filla do rei, coa infanta. Non pensedes nas infantas daqui, que xa vos estou vendo vir.
Ademais están libres todas agora. Están todas libres agora, entón o Gerineldo está perfecto. Está afiando os coitelos. Dios, é que agora vou a contarvos a historia e vadelo levar polas infantas de agora e vai vos gustar moitísimo máis. En fin. Perfecto. Entón a infanta é a que seduce a este Gerinaldo. Eso é un dos aspectos que os que estudaron este romance pois atopan máis interesantes, non? Como abertamente o romance fala de como a muller, a infanta, en este caso, toma iniciativa na relación e toma iniciativa nas relacións sexuais deles mesmos, non? De feito, a canción di directamente: lo toma por la mano e en el lecho lo ha metido. Quero dicir, é unha cousa moi directa para o que podemos pensar dun romance antigo. Sí, vai, non lle manda unha carta e Claro. En algúns fan unha versión así un pouco máis light, non? É como que din si quieres ser mi marido, en lugar de yacer conmigo, quieres ser mi marido. Bueno, Un pouco así, unha versión eufemística, non? Políticamente correcta. Exacto, sí, pero a idea é un pouco a mesma, non? Eso de, bueno, pois aquí a infanta é a que toma a iniciativa. Como soy criado vuestro, señora, burláis conmigo. No me burlo, Gerineldo, que de veras te lo digo. Quien te cogiera una noche, 3 horas a mi albedrío. Entón, que é o que pasa despois? Pois o rei, digamos que está dormindo, ten así como o sono lixeiro, non? Desto que dis, algo está pasando. Bueno, pois o que está pasando é que a súa filla está xacendo con Gerinaldo. Entón o rei decide ir á habitación da filla, porque ten así como un presentimento, e pillaos na cama. Di o poema que os pilla como mujer e marido, non? Vedes de novo aí a... non se lle ocurre... Discutindo. Escenas de matrimonio. Sí. Unha cousa horrible. E non se lle ocurre nada mellor ao rei que dicir, bueno, mira, están aquí estes dous discutindo ou facendo outra cousa, e di, vou a deixar unha espada aquí no medio da cama, entre eles. E os outros debían estar moi entretidos discutindo, porque nin siquiera se enteraron de que o rei deixou ali a espada ata pola mañá. E din os que estudan estes poemas que eso de deixar a espada nunha cama é unha simboloxía da perda da virxindade, non? É un pouco así a idea que din, o simbolismo que hai detrás. Ostras, da espada. A espada é a que simboliza a virxinidade. Concretamente, a espada encima dunha cama. Ostras, que específico, non? Sí, eso lin, a verdade non tiña nin idea. Igual é polo de navallazos de carne. Censurado este momento. Pero non me podía cá. Entón, pola mañán, cando se despertan, ven a espada e decátanse, e bueno, aquí houbo alguén máis que non los dous, non? E obviamente recoñecen que é a espada do rei. Claro, podes vos imaginar. Esa espada podería ser de calquera. Non, porque era a espada do rei que xa pertencía ao pai do rei, algo así creo que di isto. Non, é ela a que recoñece a espada e di, esta é a espada do meu pai. Literal tiña grabado o nome do pai, sabes? Non era nada sutil, nin... Claro, como vos podedes imaginar, pois el entralle o medo e di, bueno, o rei, pois vaime a matar, non? Entón, sae da habitación, vai por unha especie do xardín, e no xardín atópase co rei, non? Saelle o rei aí o encontronazo e el di, bueno, pois aquí xa me mata, ata que cheguei. De feito, dille, por favor, mátame porque está deshonra, e ao final, que vos parece que fai o rei? Tú xa sabes, Philip, non? Sí, pero... non, es que fin, que fai o Pois rei mellor, neste que punto. crees que fai?
creo que lle leva á súa sala de torturas para quitarlle o nariz e as orellas e os pezóns e tal, con bisturís. Vale. Como en todos os romances e cánticos, non? Os demais que credes que fai o rei? Eu penso que descubre que esquecera a espada e intenta matar, pero falla. Darío, como ves? Eu creo que tentase casar con ela. Quen, o rei? O rei. Por que non? No, o rei casa con Xerinaldo. Ten que haber un cliffhanger aí ou algo. Boa, dicíamos antes, boa, que innovadora, cantiga, que a muller, e ao final hai unha boda gay. Esa se... Xa, sería Plot eso sí twist, que sería plot twist. moi innovador, sí, sí. Pois, en realidade, non hai torturas, bueno, non, en principio non hai torturas, salvo que Bueno, isto xa non me interesa. non hai torturas nin mortes, sino que o que lle di é que non o vai a matar porque se o mata a filla di, se o matas a él, voume a matar eu. Entón el di que obviamente pois non pode matar a infanta porque non pode quedar o trono sin unha futura raíña, entón di, non te mato, pero cásaste coa miña filla. Podes dicilo agora como se fora unha novela turca. A ver, déixame pensar. Me arde el corazón, Mirán. No te voy a matar, pero te vas a arrepentir cuando te cases con mi hija. Serás para siempre mi enemigo mortal. Pero también mi yerno. Sí, te perdono. Algo así, pero sin ser dos turcos. Bueno, un Óscar para esta xente, por favor. Un Óscar turco. É que estamos moi... Mira, estamos aquí grabando o podcast este e temos o último episodio da telenovela turca sin ver. Así que, mirade, canto vos queremos. O maior sacrificio que fixo ninguén polo tigre. Bueno, entón, en teoría, o romance acaba aquí. En teoría. Por que digo en teoría? Pois porque, segundo a xente que estudou estes poemas, aínda que normalmente remataría aquí, o que fixo a xente que se aprendeu este romance foi esta historia así, pois non me ten moita chicha, non? Entón, os que cantaban o romance sempre lle engadían unha segunda parte. E aí, cada cantor e cantora pois inventábase a parte que, o sea, iba lle poñendo unha segunda parte según máis lle gustaban. Entón, Claro, é que en realidade até agora o que é o romance é queres casar coa miña filla? Pois como castigo vas casar coa miña filla. Sí, pois, Todos aí lle sempre ven a Gerinaldo por alguma razón. xa vos dixen ao principio que non era unha trama moi complicada, eu avisei. E como sigue a xente? Pois de moitos xeitos. A miña avoa decidiu ou ségueo con unha versión que, segundo o busquei en internet, é outro romance distinto que é o de La Condesita. E que ocorre en este? Pois o Gerinaldo desaparece, non? No momento en que o rei lle di tes que casarte coa miña filla, pois di que vai a comprar tabaco e non volve máis. Ela, pois, di que o ten que buscar, non? E está agardando por el unha temporada, pero despois vai a pedirlle licencia ao pai, o rei, para poder ir a buscalo. E aquí é curioso porque nos versos que atopei, o que di é: dame licencia, padre, para el conde ir a buscar. La licencia tienes, hija, mi bendición además. E a miña avoa non o dice así. A miña avoa di: dame licencia, padre, para el conde ir a buscar. La licencia tienes, hija, mi bendición jamás. E acórdome porque a miña avoa dice jamás, así como moi jamás. Non, entón, cando vin ese además, dixen, non, aquí isto está mal. Entón ela, pois, vaise por aí, di no romance que percorre terras de moros e cristianos
que percorre o mar e a terra e finalmente atopa alguén que se lle parece moito a el. E pregúntalle a un criado que andaba por ali, pregúntalle a ver quen é ese home, non? Para comprobar que efectivamente é o Gerinaldo antes de ir a falarlle. E o criado pois dille que é o conde de non sei onde e que están todos moi contentos porque mañá se casa con outra. Drama. Drama. Pero esta infanta pois é moi ousada e non se frenaba con nada, así que preséntase directamente onda el e, bueno, pois dille non te podes casar coa outra porque xa me diches a palabra a min antes. El faise un pouco remolón, pero ao final eu creo que lembrou a espada do rei e finalmente, polo menos na versión da miña abuela, pois cásase co Gerinaldo. E logo xa non sei se foron felices e comeron perdices ou foi unha historia de tortura como a que contaba Phil. Despois torturou no rei, pero de maneira como reglada durante moitas décadas e tal. Eu estou dicindo que o ser da realeza non era nada estrano que se casara ca fi. Claro, Home, non sí, sería. Joder, coa filla sí que está moi mal visto, diría eu. Bueno, xa sabes que houve cousas moito peores. Sí. Din que Gerinaldo era un servo de Carlomagno. Carlomagno sempre atopa a maneira de meterse en todos os romances. Todo o mundo quería meter a Carlomagno dentro... Ou alguén o quere meter a él, claro. Sí. O sea, unha cousa, era como... non sei, traer a estrela convidada a túa serie que mellor cotizaba na época. Unha cousa descarada. Pois resulta, e esta parte descubrina hoxe, que hai máis de 250 versións coñecidas deste romance. Que hai versións moi semellantes, pero obviamente con diferencias, pero digamos a mesma trama, aínda que contada de distinto xeito, en Madeira, en Marrocos, en Cuba, en Chile, en México, en Italia e incluso en Inglaterra. En serio? Chámase The Romance of Jerry Halliway. Unha malvada compañeira obrigou a meterse nas Spice Girls. Todos sabemos quen era esa malvada compañeira. Home, a Sí, deportista. por suposto. Carlomagno. Mólame das versións, en concreto mólame das versións neste romance de Gerinaldo, porque hai como un momento onde a partir do cal está ben visto como versionar, non? Que en moitas destes tipos de narracións medievais o concepto de autoría evidentemente non é como o que temos hoxe en día, e todo o mundo máis ou menos versionaba o que lle apetecía, pero o feito de que houvese un momento a partir de cal, mira, aquí podedes imaginar o que vos apeteza, dalle moita vidilla, recórdame moito aos fanfiction, sabes? En plan, acabou Harry Potter, pero non me gusta como acaba, entón voume imaginar outros 20 anos de vida a estes personaxes onde van facer o que a mí me apetece que fagan, sabes? Mais que imaginar, polo que vin, o que se facía era decidir que outro romance che pegaba para casar con este, sabes? É como se tiveses varias opcións e escolleses unha desas para poñer como final. Boa, que guai. En realidad facías como unha especie de sample, non? Collías como outra... Sí. E claro, logo quedabanlle pois eso, versións moi distintas e como que chegaban ata ese punto e a partir de aí, non sei, falaban, ou si un estudo que lín ao respecto falaba un pouco como de que a xente era tan famoso o romance que tiña como a necesidade de contalo máis, digamos, non? De alongalo. Gustaballe tanto cantar iso que querían facelo máis longo para cantar durante máis tempo, digamos. Xa que 20 minutos recitando é unha barbaridade, Claro, sí, porque o que canta a miña avoa non é o de... O sea, é a primeira parte do de Gerinaldo, ademais que ela para e di, e sigue, e conta outro que polo que vin hoxe é o outro romance, que van como casados. E ela marca, o sea, é consciente como de a partir de aquí é como outra cousa. Eu creo que o fai de maneira inconsciente, pero... O sea, que non sabe que son dous romances, pero sabe como que aí, ou ten interiorizado como que aí se para, non? E sempre para no mesmo punto e di, bueno, e agora sigue, e volveche contar a outra parte. Que guai.
Que guai, unha cesura como moi marcada no propio poema, non? E, bueno, xa, si queredes, para rematar, contovos a última cousiña deste cantar de Gerinaldo. Non sei se vos decatástedes que cando fixen referencias explícitas aos versos do romance, todos estaban en castelán. Non nos fixamos. Nada, apenas, non? Chorando por dentro. Claro, isto foi unha das cousas que eu lle preguntei á miña avoa, porque ela, claro, fala galego sempre, fala castelán a duras penas, e, en cambio, pois estaba recitando durante 20 minutos en castelán, non? Entón pregunteille, pois, como aprendeu, de onde chegou e como... Ela díxome que o aprendeu da nai do meu avó, é dicir, aprendeu no da súa sogra. Entón, aínda se me facía máis raro que fose en castelán. Entón, ela díxome que, claro, que era obvio que fose en castelán. E digo, por qué? Porque o aprendeu cando iba a Castilla ás cegas. Pero das cegas falarei vos outro día. Chan, chan, chan. Joder, que maneira de deixar aí o cliffhanger. Agora teño ganas de segar. Sí, vaya, unha gana de ir Pois a eu erva. non, Unha gana teño ahora mesmo. Uf, loca, Iso porque non fas deporte, redicir. Sí, sí. Ou porque ti non vas a segar. Mais ben, me parece. Como que non? Como que non? Me cago A ver. na puta. Saca pedra pa gadaña, Darío. Teño un fuciño no coche. Co fuciño non se sega, O Deixa xa, lo deixamos bueno, aquí. xa, bueno, pero... Bueno, non segarás ti. Gerineldo, Gerineldo, mi camarero leal. Si fuera rico en hacienda, como eres galán pulido. Dichosa fuera la dama que se casara contigo. Pois moi ben. Despois desta recopilatorio das aventuras do malpocado de Gerinaldo, que ao final se tivo que casar coa infanta, que é como moi dramático, pero sempre sae todo ben, sabes? Todas as opcións serán boas para Gerinaldo, ninguna das opcións será mala. Que, por certo, a muller que tivemos a sorte de ir escoitando recitar o romance de Gerineldo durante esta sección non foi a boa de Silvia, unha magua, mas si foi Carmen Prieto, de Arenas de Cabrales, unha muller asturiana, que recolleu cantando Alan Lomax en 1952, na súa recollida tan famosa de diferentes cantos de folclore da Península Ibérica. En fin, pasamos xa á seguinte sección do Tigre do Futuro de hoxe. O seguinte que estivera hai menos tempo nun barco por escasos segundos, non creo que chegue nin a minutos, foi o Philip, así que vamos a seguir coa túa sección, Phil. De que nos vas a falar hoxe? Vou vos contar unha historia alternativa do mundo. E detrás dese título xace algo realmente moi desagradable. De feito, está relacionado coa historia que tú, Guillermo, nos contaches hai uns meses, supoño, sobre Jon Snow e o rollo de cólera en Londres e o pozo e o mapa e todo iso. Certo, certo. Realmente a historia do mundo que vos vou contar son 3 anécdotas conectadas entre sí polo tema tamén tratado con certa profundidade neste podcast de excremento humano. En varias seccións, Hai varias seccións dedicadas a aquí, caca, outra vez máis. Por Todas qué? elas protagonizadas por Sí, ti. todas elas. Bueno, había unha que era de Violeta, Sí, sí. Violeta falou un día sobre a merda e saúde mental. É verdade. Ah, sí. Pero estaba Philip ese día, ou non? En espírito, polo menos. Sí. E a min interésme este tema basicamente porque é como se tivera 15 anos, basicamente. A primeira cousa, a primeira parte desta historia do mundo que non vos ensinaron no cole, porque realmente porque o farían, é o desastre da latrina de Erfurt, que ocorreu en Erfurt,
en Alemania no século XII. Enrique VI de Alemania estaba en guerra con Polonia. Ia cara a Polonia para matar a xente por aí. Que pasa? Polas terras polas que pasaba, dous dos seus vasalos, Luís III de Turingia e Conrado de Mainz, estaban en conflicto. E Enrique decidiu que tiña que resolver este conflicto. Entón, chamou unha asamblea dos nobres na fortaleza de Erfurt para intentar resolver este conflicto e chegaron todos o 25 de xullo e subiron á segunda planta da fortaleza para realizar a asamblea. E claro, había bastante xente, así que o suelo que era de madeira se rompeu, se esnaquizou e todos os 60 nobles caeron abaixo. A corte das vacas. Non, peor, a latrina, o pozo cego da fortaleza, que era tamén un mosteiro, entón para non ter que vacialo con tanta frecuencia, pois era moi grande. E cito textualmente que aproximadamente 60 persoas se afogaron en excrementos líquidos. Joder. Pero solucionaron o conflicto, non? Solucionaron o conflicto porque todas as persoas involucradas estaban mortas. Menos o propio Enrique, que estaba sentado nun trono, pero nunha alcoba de pedra. Así que el non caeu cos demais. O que non sei como baixaron dali. E viu morrer a todos os demais, ademais, sí. Enrique. Traumatizadísimo. E podes pensar que isto é algo que o mellor só aparece nunha fonte e non podemos fiar, pero non, aparece en 3 fontes distintas. Así que como historiador podo decir, sí, pasou 100%. A ver, Philip, a Wikipedia en 3 idiomas non conta como 3 fontes distintas. Tamén aparece en allthat'sinteresting.com. Ah, entonces sí. Traballo de campo. Pero mira, Silvia, mira. Aquí teñen as referencias en latín. Se está en latín, hombre. Quen vai falsificar un documento en latín? É que xa hai querer a posta, Vale, esa é a primeira anécdota. A segunda ven de Londres, a bonita capital do meu país. Mais ou menos pola mesma época que as aventuras de Jon Snow, porque el fixo o seu mapa no ano 1855. En Londres, no século XIX, houve un gran crecemento demográfico. Básicamente, en 1858 había tanta merda no río Támesis e tan pouca chuvia para quitala dali que o Parlamento tivo que pechar porque todo cheiraba tanto que era imposible traballar. Chamábase, e é un evento histórico que se chama o Gran Cheiro, con maiúsculas. A que cheira, papá? Xa. É outra das orixes do noso nome tamén, claro. A reina intentou dar un paseo en barco e tiveron que dar a volta despois de 5 minutos porque todo cheiraba tanto. Home, tamén a reina, a quen se lle ocurre, en plan, está todo cheo de merda, pois vou a pasear en barco ao lado navegando pola merda. A ver, Xa, fala da desconexión, de que non lle preguntou a ninguén. O sea, a raíña non sabía que cheiraba fatal na Xa, cidade. no. Eu supoño que sería un evento programado no seu calendario, pero dende hacía tempo, supoño. Non previñeron que a merda se acumularía desa maneira no Támesis. E o goberno tivo que mandar unha expedición de xente para ver como cheiraba, se realmente estaba tan mal como decían. A primeira medida foi comprobar se cheiraba realmente tan mal, non? Desconfiando das fontes, os propios británicos. E canto tempo estivo parado o goberno? Pois supone que solamente durante xullo e agosto, porque logo viñeron as chuvias. O primeiro que fixeron foi
encargar a un tal Joseph Bazalgette a construcción dunhas cloacas máis modernas que se completaron no ano 75 e que seguen sendo como a base do sistema de cloacas actual de Londres. Buah, E hai xente que di que el debería ser considerado un héroe da cidade, porque, bueno, Home, claro. é unha cousa graciosa o tema do Gran Cheiro, pero tamén é certo que morrían miles de persoas todos os anos de cólera e outras cousas. E que, claro, de feito, a Londres como que lle pasaron varios eventos dese estilo, porque despois, durante o século XX, houve a época esta na que, polo visto, houve como tal concentración de fume que a xente empezaba a morrer por intoxicacións de CO2, que era a época de Churchill xa, creo recordar, saía en The Crown, a historia dista. Como que era a primeira vez que na historia da humanidade había tantísima xente metida nun mesmo lugar de maneira tan masiva que, claro, aparecían problemas que non se imaginaban que podían existir, claro. Pois, como ia empezar, pero non sabía como facelo, e co tema do crecemento demográfico, é unha cousa que me chocou bastante. Até principios do século XIX, había moito salmón no río Támesis. En serio? E di que no ano 1810, creo que se venderon 3.000 salmón nos mercados de Londres, e solamente 23 anos máis tarde se pescou o último salmón no río, porque xa nese tempo se contaminou tanto. Pesca sostible. E sobre todo porque no ano 17 cambiaron a lei para que fora obrigatorio que as casas, en lugar de ter un pozo cego, tiveron os desagües conectados ás cloacas que se vaciaban no río, porque como a xente empezaba a ter moitos váteres con cadea para tirar con auga, pois os pozos cegos se inundaban moi rápido e era mellor que todo fora o río, pero iso rapidamente empezou a causar problemas. Que pasado, tío. E en que época ou en que ano dixeche que foi o do Cheiro que tiveron que pechar o Parlamento? No 58. No 1958? No, 858, 858. sí. O sea, 30 anos despois de que desapareceran os salmóns, a movida era tan cheirente que case xa non podían ni vivir as persoas. O sea, iba pouco a pouco facendo extinción a merda. Jo, e os cadros de Monet non son, que son como que din que precisamente o efecto ese impresionista que é causado pola contaminación, o sea, que se discute se é pola néboa ou se xa era directamente que xa había contaminación. Bueno, eu creo que con dos impresionistas hai un montón de lendas, porque tamén hai a lenda de que tiña miopía ou estrabismo ou alguna cousa e por eso pintaban así, sabes? Hai como varias lendas para intentar explicar. Eso tamén é certo, non? Pero bueno, se xa no 58, o sea, no 1858 xa tiñan esos problemas coa auga, pois non é de extrañar que creo que os cadros estos se pintaron que 50, 60 anos máis tarde, máis ou menos, que tivesen tamén problemas xa de contaminación do aire, porque xa era eso que ti dis, de repente moita xente vivindo xunta que nunca antes pasara, claro. O Charles Dickens estaba moi preocupado por este tema, falaba moitas veces en público sobre a necesidade de mellorar a sanidade pública, e de feito unha das súas novelas, creo que é o noso amigo mutuo, Our Mutual Friend, supone que se titula así, empeza cun pai e filla navegando o río Támesis buscando cadáveres. Non lín esa novela en concreto, non sei precisamente por qué, se é o seu traballo, se están buscando un cadáver en concreto, pero é unha imaxe así bastante chocante. Sí, de feito, nun dos últimos Baldeiros Perfectos, no podcast que temos de fantasía e ciencia ficción, falábamos de que Dickens referíase en ocasións á cidade como se fose un dragón ou como se fose un dinosauro, como unha besta saída da antigüedade que estaba matando os humanos, sabes? Como empregaba metáforas de animais gigantescos e destructores para falar da propia cidade. Unha cousa así moi, non sei, moi pintoresca. Bueno, supone que xa podo pasar a terceira anécdota.
que nos chega de Zimbabue de 2012 na cidade de Bulawayo, que seguramente nos gloriosos días de Rhodesia tiña un nome normal como Cheltenham ou Birmingham ou White Supremacyville. Pero Sutil. hoxe en día ten un nome complicado que é Bulawayo. Bula o allo. Bulawayo, sí. E eles tamén teñen un sistema de cloacas así un pouco anticuada. Varias veces, por exemplo no 2012, en épocas sen moita chuvia, tal como pasou en Londres na década de 1850, pois quedan co problema de que hai moitísima merda acumulada, pero non hai auga para que desapareza. No 2012, o Concello de Bulawayo pediu que os veciños tirasen da cadea simultaneamente todos a 7:30 un xoves, creo que era, a ver se podían limpar as cloacas, e chamábano a gran descarga. E funcionou. Así que no 2016, cando tiveron o mesmo problema, pois fixeron outra vez a gran descarga, e resulta que nunha cidade d'1 millón de habitantes, se todo o mundo tira da cadea ao mesmo tempo, podes limpar a cloaca. Hostia. Joder. Isto sí que era ciencia ficción, xa. Bueno, non ficción realmente, ciencia. Estou flipando. Sí, totalmente. É como, non vos lembra como os rollos estos de para cando sube a luz vamos a poñernos de acordo a unha hora e apagar todos a luz ou encender todos a luz, pois isto igual pero coas cadeas, man. Vamos a encender todos a cadea a vez. Xa que no fondo, se ese tipo, por exemplo, as movidas das protestas contra a luz, se de verdade conseguisen ter tracción social e nos organizásemos, sería moi problemático, porque todo o sistema de como funciona a rede eléctrica basease en expectativas, en plan, nesta época do ano, neste tipo de días, normalmente produces esta electricidade. Es como que o sistema non está preparado para grandes baixadas nin para grandes subidas. Sería unha historia. En realidade non se debería facer, sería bastante problemático, O sea, podría escarallarse algo. O que me sorprende, que non sei se atopaches a información aí, Phil, é como consiguen poñer a 1 millón de persoas de acordo para facelo. Por interés, para que non cheire, porque Bueno, en realidade é verdad que un grupo de oposición, que imagino que no 2012 que Mugabe inmediatamente mandou fusilar, un grupo de oposición sí que criticou que nun momento en que moita xente non tiña auga, non tiña electricidade e había un montón de outros problemas, pois que a información se emitía por canles que non necesariamente chegaban a todo o mundo, por internet ou por televisión, pero a certas horas, cando para avisalos de que o fixeran. Sí. Pero parece ser que suficientes persoas o fixeron para que funcionara. Segundo o réxime. O mellor as cloacas aínda están atascadas e non lo vimos. Claro, o de ter un réxime dictatorial igual tamén axuda a convencer a todo o mundo de que tires a caeda. É máis fácil a persuasión. Gústame a idea de que realmente as cloacas non tiñan ningún problema, pero decidiron inventar a historia para quedar ben despois cando conseguiron limpar as cloacas. Un atentado de falsa bandeira contra as cloacas da cidade. Bueno, recórdame tamén a mítica lenda urbana esta que contan de que se todos os chineses do mundo saltasen ao mesmo tempo habería un terremoto gigantesco. Sí. Que é unha cosa como absolutamente delirante eso de pensar, sabes? Que non están ni no mesmo fuso horario en realidad os chineses, é mentira, Ricio, sí que están no mesmo que non deberían estar ni no mesmo fuso horario, que decir que están tan separados xeográficamente que aínda que saltasen, tío, o sea, que sí, porque aparte é curioso que en China só exista unha hora para todo o país, sabes? Os uigures son os galegos de China. Pero menos oprimidos. Borra. Censurado por el gobierno de China. Sí.
Este trozo do Tigre do Futuro acaba de ser censurado por... Viva nuestro camarada Xi Jinping, perdón. Pois, despois destas historias mal fiadas moi pouco relacionadas entre sí, a pregunta que queda é: que podemos aprender de todo isto? E xa o deixo aí. Lanzas a pregunta e non queres que respondamos nin nada. Home, Non teño resposta nin quero resposta. Vale. Non viñemos aquí a aprender. Nótase bastante, porque eu, ao final, a miña formación académica é como historiador e semana tras semana traigo vos esta merda sen ningún intento de analizar as cousas con ningún tipo de metodoloxía. Buscado literalmente, o sea, o de Wikipedia en 3 idiomas como fonte, non era coña, foi así. Podcast de Ferreiro, micro de pau. Tamén, micro de pau tamén. Boa, podcast de Ferreiro, micro de pau, bastante bo lema, para o Tigre do Futuro, non che digo, Pois moi ben. Despois desta viaxe pola historia alternativa do mundo, se a caca conseguise o poder en case todos os continentes coñecidos, pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe, o que había máis tempo que non viaxara polas procelosas augas do planeta Terra, fora aquí o camarada Darío, así que para ele a última sección de hoxe. Darío, de que nos vas a falar? Pois de merda non, pero igual sí que é unha merda para a raza, para que é o ser humano. E hoxe vou falar do planeta Venus. Parece bastante interesante porque últimamente estou lendo bastante sobre o tema do espazo, como xa sabedes. Teño curiosidade un pouco pois, por coñecer un dos nosos veciños máis próximos, non? Que é Venus, que é o segundo sistema, o segundo planeta, como vos sabedes, que está máis preto do Sol, e despois está a Terra. O planeta tamén máis similar en canto ao tamaño da Terra, e logo ademais diso, un dos que en teoría podería ser que no pasado era bastante parecido á Terra, non? Ao principio, pois, fai moitos anos críase que Venus era unha especie de planeta paradisíaco, e de feito as novelas de ficción e de ciencia ficción falaban un pouco da fantasía de que en Venus existía un sistema tropical, civilizaciones, etc. Pero conforme foi pasando o tempo, estes soños pois deixaron de existir, porque Venus non é un planeta moi amigable para a vida, polo menos, porque ten unha atmosfera que é bastante gruesa e que ademais ten unha temperatura que supera os 400 grados centígrados na súa superficie. Verán en Ourense. Sí, totalmente. É moi curioso porque Venus é o planeta onde máis calor fai do sistema solar na superficie, e ademais diso está máis lonxe do Sol que Mercurio, entón é bastante curioso. E por que fai tanto calor no que Venus? Pois, bueno, isto ten que ver bastante polo tema da atmosfera, que é a máis densa dos 4 planetas terrestres. Está composta, pois, nun porcentaxe case do 100%, un 96% de dióxido de carbono, e a presión atmosférica é unhas 92-93 veces a de nivel do mar da Terra. É dicir, se estás case 1 kilómetro de profundidade baixo a auga, esa sería a presión de Venus. Spoiler, morrerías según tres espacios. Spoiler. Entón, bueno, ter a superficie máis quente do sistema solar, iso, 464 grados centígrados, estímase máis ou menos, tanto para fundir o chumbo, creo lembrar. Está envolto pois por unha capa bastante opaca de nubes, non? O feito de que este envolto nunha capa opaca de nubes significa que Venus é un dos motivos polo que Venus é os astros máis reflectantes no que son no ceo, non? De feito, Venus xa sabedes que é chamado como o luceiro do alba, precisamente porque brilla moitísimo.
E por que brilla moitísimo? Porque as nubes que contén na atmosfera están feitas pois de ácido sulfúrico. E ao ser altamente reflectantes, pois reflexa bastante o que é a luz do sol. Estou mirando e vexo que Andrew Barron acaba de publicar un artigo titulado Os efectos da atmosfera de Venus sobre as abellas. Lograron sobrevivir 0,0000001 segundos. Sí, é bastante curioso iso, porque o tema de que teña tanta presión atmosférica, o sea, 93 bares en concreto, se tedes curiosidade, e que a temperatura sexa tan alta, o que é a atmosfera da superficie é un fluido supercrítico. Entón, existe unha potencia da atmosfera pois bastante densa, e iso pois impide bastante o que, bueno, vivir, basicamente. Vivir. Basicamente é un inferno, que eu creo que o artigo que sempre se utiliza para definir o que é Venus, que é un inferno. Sí, de feito, o das nubes que dicías están feitas de sulfuro de chumbo e de sulfuro de bismuto. É unha movida porque por como é a presión e como están organizadas estas nubes, hai ás veces que hai precipitacións e neva en Venus este tipo de... Neva chumbo, basicamente. Neva chumbo sobre as montañas de Venus. Neva chungo. De feito, sempre estaba o exemplo de que se ti tiras unha lata de Coca-Cola a Venus, a presión atmosférica contraen as nubes de ácido sulfúrico, pois derriten, non? E logo ao chegar ao chan fúndese porque as temperaturas son moi altas, non? Entón, ademais diso, do que comentaste da atmosfera, implica que todo o planeta ten prácticamente a mesma temperatura, non? Entón, as oscilacións de temperatura que hai no planeta son super baixas a existir un efecto invernadoiro desbocado. Entón, bueno, que supón todo isto? Pois iso, basicamente un inferno onde hai ventos que son bastante lentos, non? Porque, bueno, o feito de ser un fluido supercrítico fai que a velocidade non sexa moi grandes, pero aínda así a alta densidade da atmosfera fai que podan mover pedras, non? Por exemplo, pequenas pedras pola superficie ou pó. Eu creo que estás calumniando bastante ben. Non terá algunha cousa boa, non? Bueno, pois iso ia a dicir que ten unha cousa boa, que é que conforme subes o que a atmosfera, chega un punto no que especulase que podería existir vida ou poderíase sobrevivir máis ou menos nesa zona, porque as presións conforme vas ascendendo van baixando e máis ou menos crese que calquer ser humano podería vivir pois nesa atmosfera, que son 50 kilómetros. Só a 50 kilómetros é vagamente aceptable para vivir. Sí, e de feito falábase de que existían, bueno, de feito este mesmo ano fai en 2020 e 2021 falouse de que atopáronse, bueno, obviamente ao final non era certo, pero especulouse con que podría existir vida nas capas superiores da atmosfera, porque falouse que se detectou fosfina, que en teoría era un elemento clave para a vida, pero resulta que o estudo que fixeron, que teóricamente atoparon fosfina en Venus, non era certo, basicamente. Tiveron un erro do estudo e ao final, despois de facer varias comprobacións, descubriron que esta fosfina era outro material, non? Entón, bueno, unha cousa tamén curiosa de Venus é que é dos poucos planetas onde o día dura máis que o ano. Como? Entón, sí. Vale. O sea, en Venus o día dura moito máis que o ano. Por qué? Porque Venus, ao contrario de outros planetas do sistema solar, ten unha rotación ao revés, é dicir, rota na outra dirección na que rota a Terra. Entón, Venus orbita alrededor do Sol cada 224 días terrestres, máis ou menos 225, pero o seu día son 243 días terrestres. Ostra. Lealle máis tempo xirar alrededor do seu eixe que calquer outro planeta do sistema solar. Claro que eso explica tamén o diferenza de Ourense, porque en Ourense fai calor de día, pero de noite refresca, joder. Claro, en Venus, Venus refresca de noite, pero moi de vez en cando, claro. Claro, tarda 6 meses en refrescar. Nada, o feito de que rote tan lento tamén significa que, bueno, que non ten un campo magnético como pode ter a Terra ou porque, bueno, existen distintas especulacións, tamén din que o núcleo pode ser que non este en formato líquido, etcétera. Falando da superficie,
máis que nada sobre como que falaba antes de que a atmosfera era moi pesada, tiña moitísima presión, etc. Pois a superficie non é moi alta, normalmente son chairas volcánicas lisas, uns continentes con terras altas que se chaman Istar Maxwell Montes, máis ou menos, Istar Terra, Que Istar ten Terra, un que se chama o Mar Montes. Maxwell Montes. Pero Ah, Maxwell Montes é bastante nome de reggaetonero tamén, As sí, cousas como A son. verdade é que sí. moitísimo. É o primo de Omar Montes. Realmente ten dous territorios, ten Istar Terra, non? E Afrodita Terra, que son como os dos continentes que ten Venus. O que pasa é que Maxwell Montes é como a montaña máis alta, non? Que está a 11 kilómetros de Eu é altura. que non podo tomar en serio ese continente. Pero o continente non é Maxwell, ese é o monte. O Por eso- monte, ese claro. monte non o podo tomar en serio. De onde és? De Maxwell Montes. Bueno, de todas formas, aparte de ser prácticamente unha superficie cha, o que Venus, igual Venus é terra cha, literalmente, ponse que tivo moita actividade volcánica no pasado, porque ten varias veces máis volcáns que a Terra, algúns de máis de 100 km, é un complexo volcánico bastante grande, pero non se sabe exactamente se é volcánicamente activo ou non. Sí que é certo que en xaneiro de 2020 atoparon evidencias de que podería estar actualmente activo, pero aínda non se puido de todas formas demostrar, non? Por exemplo, a Venus Express en 2008-2009 pois tivo algunha evidencia de vulcanismo que foron observado pois 3 puntos, non, en órbita, pero bueno, non se sabe exactamente todavía porque na superficie non estiveron moitas naves, non? Sí, pero é interesante o tema do vulcanismo porque hai como explicacións dende a perspectiva xeográfica, non? De Sí. xeógrafos que intentan pensar como poido chegar a ser a orografía de Venus como é agora, e polo visto explícase pola movida de que non ten movimento de placas tectónicas, que non desenvolveu Sí, movimento de efectivamente. placas tectónicas porque hai tanto calor na superficie que as microroturas que hai como nas placas tectónicas da Terra volvíanse fundir, entón como que curaba todo o manto todo o tempo. E entón, a diferenza do que ocorre na Terra, que o movimento das placas tectónicas permite como de maneira periódica que os volcáns liberen un pouco da presión que se forma dentro do que é o núcleo do planeta, en Venus non pode sair fora, entón como que vai enchéndose como unha especie de balón de presión ata que xa non pode soportar a presión e hai durante varios milenios ou millóns de anos volcáns botando fume, botando magma sen parar ata que volve a equilibrarse. De feito, non se sabe un pouco a orixe do que é a atmosfera de Venus e que causou que Venus sexa un inferno, non? Sí, un misterio, é verdad que non. Sí. Hai como varias teorías de, sabes, de como chega ata esas condicións iniciais non se sabe moi ben. E logo, falando de exploración de Venus, porque, bueno, antes comentaba que poucas sondas estiveron en Venus, as primeiras sondas, bueno, as únicas sondas que chegaron á superficie de Venus eran precisamente sondas soviéticas. Xa tiña que sacar o tema. É verdade, o programa soviético Venera, que se chamaba así, tivo distintas misións robóticas ao Venus e de feito creo que foron as primeiras sondas a un planeta. De feito, a primeira foto da superficie dun planeta está feito pola Venera 4, que foi a que fixo a primeira foto do que a superficie dun planeta. A Venera 9, perdón, non a Venera 4. Parece grazosísimo. Non sei se é un chiste aposta, pero que o planeta da deusa do amor vayan as naves venéreas, pareceme bastante de coña. Sí. E nada, despois diso, pois tamén Estados Unidos mandou misións como pode ser a Mariner, que foi das primeiras que fixo fotos o que é a atmosfera de Venus. En 1966, a primeira sonda que chegou á superficie e que se posou foi a Venera 3, que aterrou en Venus e tiña previsto enviar información da súa superficie, pero fallou o sistema de comunicación e os científicos non se quedaron sen gañas de saber o que había pois debaixo da atmosfera, non? Bueno, como conseguirán facer unhas máquinas que soporten esas temperaturas, esas presións? Sí, é que tiña como unha especie de escudos e cámaras polo que estive lendo e era bastante curioso. De feito, a mítica foto que aparece en case todos os libros de texto está feito por unha sonda soviética pola Venera, creo que a Venera 13, pode ser, porque en cor, porque a primeira foi a Venera 9, a que chegou que era en branco e negro, e a segunda, as 13 e 14 mandaron fotos en cor. Que guapo.
E nada, despois o sea, houve outras misións tamén veneras de Mariner que investigaron o que é a atmosfera de Venus e a superficie. E despois, en 2005, lanzouse a Venus Express da Axencia Espacial Europea, pois que estivo estudando bastantes dinámicas do planeta, o quecemento global, etc. E chamaron o Venus Express, como Sí. se for un avión. Sí, é que un é barco. cuestión porque fixeron dúas misións, Mars Express e Venus Express. Entón, Recórdame a nave de Futurama. Pero é como, queremos facer unha misión, pero non temos moito tempo. Que sexa rápido. Un cappuccino e un Venus Express. de todas formas, case ningunha sonda que estivo na superficie de Venus durou máis de 2 horas, Buah, pues Polas- casi 2 horas pareceme meritorio, chaval. Sí, polas condicións que hai na superficie é bastante meritorio, vamos, por lo menos. E que ni sequera imagino como chegan a pousar, porque como que imagino que o de Venus é como se fose unha piscina xigantesca de lava, só que entendo que non é así, pero sabes, como que imaginas que eso tocas e desfaise, sabes? Bueno, esas misións ata tiñan paracaídas porque imagino que abriron dende a atmosfera, pois foi baixando con paracaídas. Aparte de ser máis denso, imagino que precisarás menos superficie de paracaídas para frenar o que é a nave. De todas formas, especulouse durante moitos anos, sobre todo a partir dos anos 60, que podería existir vida, non? De feito é moi curioso porque Carl Sagan suxiriu nun artigo de Nature que os pequenos obxectos detectados nas nubes poderían ser bacterias, non? Das semellares ás terrestres. O nome de Carl Sagan estivo en moitos periódicos en 2020 polo tema da fosfina, non? Da suposta fosfina que se atopou en Venus, non? E, bueno, ainda que hai poucas posibilidades de existir vida, eso, 50 km máis ou menos sobre a superficie teñen unha temperatura moito máis suave e que pode existir. E logo tamén falouse de que a principios do sistema solar, ata fai máis ou menos 600 millóns de anos, Venus podería ter tamén océanos como é a Terra. En serio? Sí, entón había unha especulación sobre se Venus podería existir, se no pasado podería ter vida, porque se tivo océanos fai 600 millóns de anos, podería ser que existira durante un tempo unhas condicións ideais para a vida como podería ser na Terra. Xa, o tema é que quizáis tampouco aí queda ningunha proba ou ningún mecanismo para probar que existiu a vida nun entorno tan agresivo. A ver, é que se non estamos na superficie para investigar, Xa. é difícil saber. Pero bueno, sí, o sea, tal como está a superficie, as condicións meteorolóxicas fan moi difícil que un fósil se manteña en Venus. Eu acórdome, agora que mencionaches o dos artigos publicados no 2020 onde se falaba de si Sí. había vida en Venus, e lembro que, claro, isto debeu ser como no verán, máis ou menos, ou cara a setembro. Digamos que levábamos xa varios meses co tema da pandemia e lembro que non sei onde vin que dicían: por favor, este non é o ano para atopar vida extraterrestre. Non é o ano. Estamos ocupados cunha cousa e non estamos... Claro, no, era como non tentedes máis a sorte. Xa tivemos un virus que casi destroza todo Dios. Agora vades a traer extraterrestres. Non é o momento. O chiste dos guionistas intentando meter todas as tramas no mesmo ano, na mesma tempada antes de que decaiga a serie. A ver, bueno, realmente o tema de vida en Venus sería microbios, vamos, o sea, eu polo menos non me vería afectado por un microbio. Bueno, a ver, estou falando dunha pandemia causada por un virus. Por eso, Pero, por bueno, eso. joder, de Venus ata a Terra non creo que chegara, vamos. O sea. Ostras, pero sería hostia, ainda que fosen microbios, se atopasen Sí, sí. microbios en Venus sería increíble. A ver, estaría guai saber que existiu vida aparte na Terra, pois noutros planetas como Marte ou Venus, non? Xa, e ainda así eu creo que como que Venus en xeral, como que en comparación con outros planetas ten tido menos actividade investigadora, ¿no? Como que en canto Claro. descubriron que as condicións son tan agresivas, en xeral non interesou tanto, ¿no? A ver, As que tamén é moi exixencias. difícil de aterrar, non? Entón, Claro. como é tan difícil unha misión aí na súa superficie, por iso non se fixo ata Claro, agora. Por exemplo, Marte é moito máis fácil para aterrar un vehículo ou para chegar a Marte e investigación en Marte, pero en Venus, claro, non creo que existan moitos vehículos que podan soportar
esas temperaturas, esas presións, vamos. No, e será máis fácil conseguir que alguén estea disposto a financiarche unha investigación que é máis Claro. viable. E, o sea, se dis, vamos a investir un mogollón de pasta para crear este aparato, pero é moi probable que se funda todo e non cheguemos a conseguir nada. Sí, o que este ali 2 horas, sabes? Que, joder, que ao final é difícil Claro. vendelo a nivel de marketing tamén. Porque, Darío, o que comentaches de que como que a 50 kilómetros máis ou menos podería sobrevivir a vida humana, eso como sería? Con cidades, con globos. Claro, realmente había teorías como de facer globos ou cidades nas nubes de Venus, non? Que podería... Cidades nas nubes de Venus, que fantasía. Spin City. The Great Venus Hoax. Sona así como un pouco a, non sei, como a unha especie de como puticlub barato ou algo así, non? Tipo, Joder. as No nubes de Venus, soa No fatal. futuro, A ver, non me digades. falabas. Bueno, de feito, hai un anime que se chama Cowboy Bebop, onde hai cidades voadoras en Venus. O sea, É verdade, ostras, é certo. bueno, de feito, hai un vídeo, non sei se coñeces, hai unha canal de YouTube que se chama Kurzgesagt, que falaba de terraformar Venus. Xa. Era bastante interesante, porque, bueno, Venus non ten lúas, por exemplo. Se diferencia moitos planetas do sistema solar. Mercurio e Venus non teñen lúas, pero a Terra, Marte, etc. sí que teñen. Entón, este vídeo en concreto falaba de conxelar todo o que é a atmosfera de Venus, despois diso, minar todo o xeo que é usado pola atmosfera, facer unha lúa de xeo, e despois diso, pois, terraformar Venus e poñer uns espellos xigantes para facer o ciclo de día e noite e cousas así. Unha cousa bastante loca, a verdade, pero estaba moi guai. Mola como experimento mental, ademais, a verdade que sí. Xa, como que cousas podo facer en esas condicións para convertilo na Terra? A ver, realmente Venus é o planeta máis parecido á Terra do sistema solar. Sí, a nivel de composición do que é o planeta, sí. En canto a tamaño, en canto a que ten unha atmosfera bastante grande, parecese, é como o planeta xamelgo, non? Do sistema solar. De feito, E non sempre vos dá falase como do planeta moitísimo irmán. medo esa idea, Dari? O sea, a min dame moitísimo medo cada vez que dicimos o de é o máis parecido. E mira como acabaron. Xa. Sí, cando din que Marte e Venus son planetas que antes tiñan atmosferas ou mellor parecidos aos nosos océanos e logo todo desapareceu. Como... Pero se eran tan listos, por que están muertos? Non, pero eu non creo que existira vida inteligente neses planetas daquelas. Moi pouco probable. No, sobre todo polos espazos xeolóxicos dos que falas, en plan de que igual foi habitable durante un tempo tan pequeno como que para evoluar bueno, non nada. tan pequeno, non tan pequeno, polo que se fala, polo menos Marte e Venus, pero sí que vida inteligente se houbera, non creo que evolucionara como a humana aquí, non sei, aquí xa estou metendo en pallas mentais, pero bueno. Sí que lembro que hai 200 anos, cando se descubriron as primeiras probas da existencia de auga en Marte, un astrónomo italiano, despois de observar en Marte que había como o que parecían canles de auga, antigas canles de auga, escribiu un artigo en que explicou o tema. E a persoa que traduciu o artigo do italiano ao inglés traduciu, en lugar de traducir canale como channels, traduciuno como canals, que serían canles, pero sí para barcos. E solamente para barcos artificiais. Así que moitísimos científicos en Inglaterra entenderon que se comprobara a existencia de estructuras artificiais en Marte, inspirou un montón de arte, de obras literarias, xente que pensaba que había vida en Marte por este tema da traducción. E de feito en Venus era parecido, ata fai relativamente pouco, ata que se descubriu os detalles do que é a atmosfera e a superficie. Había moitas obras de ciencia ficción e de ficción que falaban de que Venus era como un paraíso, non? Ou que era como parecido á Terra. Sí, de feito aí podemos tirar un pouco pola etimoloxía. Seguramente leva o nome da deusa do... Bueno, sabedes que Venus é a deusa do amor dos romanos, por Afrodita dos gregos, e seguramente leva o nome porque había esa idea como de que existía ali un paraíso. Ainda que a mí me gusta a idea tamén de que, a pesar de que ahora descubrimos como que é un inferno de lume, tamén é o planeta máis fogoso, joder, é normal que se xa o do amor, non?
O que agora estou pensando, claro, Venus e logo un dos continentes é Afrodita. Para que civilización era Maxwell Montes o deus do amor? O Imperio Dominicano. Bueno, pouco máis, a verdade. Agora hai unha misión planificada para ver un pouco a superficie de Venus, pero bueno, todavía non hai nada concreto. Bueno, a mí me parece un planeta moi interesante, a verdade. Igual no futuro acabamos vivindo en Venus, pero bueno, non é moi boa idea. Bueno, obviamente post terraformación, estou falando. Eu non sei vos, pero prefiro quedarme en Ourense. Sí. Métome nas burgas antes, non te preocupes. Sí. A ver, ainda non sabemos, pero bueno, o vídeo ese eu recomendo encarecidamente porque explicaba un pouco iso, desde unha perspectiva científica, pero tamén un pouco, obviamente, invent, pero estaba moi guai, a verdade, Sí. o vídeo. Vale, para rematar, ocorreuseme, abriches a sección falando de que Venus é o planeta que temos máis cerca dentro do noso vecindario e tal. Entón, se o vecindario do sistema solar é como aquí non hai quen viva, Venus que personaxe sería? É que vas a rir, pero é que eu non vin aquí, non hai quen viva. Non viches nunca? O sea, xa vin algún capisolto, pero nunca vin, o sea, non me lembro dos nomes dos personaxes nin nada. Joder, pero ainda que sea por descripción. Diría Mauri, a secas, pero por que é o único que se me ocorre que coñezo polo nome. E vos, que opinades? É que eu tampouco vin moito Aquí non hai quen viva, pero vaya non fracaso había de como... idea. A ver, non había como unhas señoras así, unha señora rubia que vivían... Había non tres sei. señoras maiores que vivían xuntas. E unha delas era rubia, Sí. así como que levaba como unha pinza no pelo. Sí, que se chamaba Vicenta. Eran Concha, Marisa e Vicenta. A loira era Vicenta, eu creo, na que estás pensando. Eu de cultura popular aquí o que vos podo dicir é que a primeira cousa que pasou despois de que eu cheguei a España foi o tema de Ébola e Teresa Romero e Excalibur. E a segunda cousa que pasou foi o pequeno Nicolás. Antes destes acontecementos, Manexes. literalmente non sei nada. A verdade é que o pequeno Nicolás é un bon nome para Venus, porque aparenta o que non é. Venus vaise de ser da familia real e non o é. Claro, ti ves Venus e dis, joder, seguro que debaixo desas nubes hai un paraíso e tal, e ao final cagaste, tío. Ao final é un inferno. O mellor cando se emita isto o pequeno Nicolás é o presidente do PP. Home, tal como vai o camiño, pues xa non eu non aposto nada, Maxwell Montes é o presidente do PP. Pois moi ben, soa xa de fondo o Tigre de The Omens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Non tes unha canción de Maxwell Montes? Teño a versión do Tigre de The Maxwell Montes. Saímos hoxe do oráculo, quizáis con algo de auga aínda nas ventás do nariz por intentar chegar a Avalon ou a Venus, quen sabe. Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribiros en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser